Galiza, no longo do tempo, foi especializando na xeración de electricidade moitas veces dun xeito forzoso, mano militar. Parte significativa do noso país foi adicado á produción eléctrica. Iso levanos a que efectivamente se Galiza ten unha gran potencia instalada, é productora neta sedentaria ano tras ano. A última referencia publicada, Galiza exporta o 40% da electricidade que produce, mas pola contra iso non ten ningún beneficio para o país máis alá dos postos de traballo directos que crea, non? En eso se centra a ILP que presenta a CIGA. En primeiro lugar, demandar ou solicitar unha presenza pública da Xunta de Galiza, do Goberno Galego, da Administración Pública Galega no sector eléctrico. Hai modelos en Europa, hai modelos no Estado que se poden empregar. Tamén, é porque unha singularidade que ten tamén no seu país, a capacidade de producción con enerxía renovables. Somos unha potencia eólica, somos unha potencia hidráulica, non é porque sí, é porque temos condicións específicas para iso. Proporso un exemplo, porque o tempo é limitado e finito. Un aeroxerador instalado na Galiza pode funcionar perfeitamente por enriba das 3.000 horas ano. Cando un aeroxerador instalado noutros puntos do Estado, na meseta, funcionan 2.500, 2.200, 2.300 horas ao ano. Iso para pôr en valor a nosa capacidade que atemos en enerxía renovable. Tamén en fotovoltaica. Mesmo curiosamente, algún dos expertos mundiais en enerxía fotovoltaica é galego ou galega. É, pola contra, non se emprega para este país. Galiza, unha das cuestións que o definen como nación, das súas singularidades, é a súa dispersión poboacional. Se se apostase pola enerxía renovables, pola fotovoltaica, polo autoconsumo, Galiza teria outra gran capacidade de producir e sería moi acaída para a nosa dispersión poboacional, para forrar custos de distribución e problemas de transporte. Porén, a legislación estatal actual limita ou penaliza economicamente o autoconsumo. Mas tamén hai que dizer que o esgotado os carbóns autóctonos galegos, o lignito pardo galego, tanto en Meirama como nas Pontes, Galiza é deficitaria en materia prima. Somos unha potencia transformadora, pero tamén é certo que somos deficitarios en materia prima. Iso debía obrigarnos a ser responsável no uso da enerxía. Nesta ILP demandase que se fagan avances concretos nos aforros e a eficiencia enerxética, que, por exemplo, no campo da administración pública, queda aínda moito que camiñar. Tamén solicitamos, como non pensase de outro xeito, a inclusión de Galiza no plano estatal do carbón. Galiza tivo dúas concas mineiras que foron explotadas intensivamente, porén, o plano do carbón actual 2013-2018, asinado polo Ministerio de Industria, polo Goberno do Estado e os sindicatos españois, excluye taxativamente a Galiza dos beneficios do plano do carbón. Cousa que se beneficia a outras comunidades autónomas, as 5 comunidades autónomas que teñen carbón, que teñen menos competidores para repartir os cartos en infraestructuras e en axudas empresariais. É a primeira vez que se dá e ten un efecto totalmente negativo. Galiza conta con determinadas industrias que son electrointensivas no uso de electricidade. En concreto, están os compañeros arriba, Alcoa, Celsa, Megasa, Ferroatlántica, e estas compañías e outras vense hoxe sometidas a un invento do Goberno de Madrid, que é realizar todos os anos unha subasta sobre o precio de enerxía. Industrias deste volume económico, desta xeración de emprego, vitais nalgúna comarca do país, que teña todos os anos que someterse a unha sorte de ruleta rusa para saber que vai pasar o ano seguinte, é un auténtico disparate. Isto non pasa en ningún sitio de Europa. As tarifas industriais deben ser coñecidas, predecíveis, con baremos de movimentos coñecidos, como pasa en outros sitios. Non podemos esperar ano a ano a ver que pasa con esa industria, porque, ademais, iso retrae os investimentos para actualizar e modernizar esas industrias. Ninguén
inviste se non ten perspectiva máis alá dun ano. Por iso demandamos tamén unha tarifa industrial predecible. Por certo, dicer que as tarifas eléctricas do Estado son das máis caras de Europa. Por moitos motivos, hoxe non temos tempo disso, non é obxecto desta ILP, pero son das máis caras de Europa, o cal é un elemento totalmente negativo para o asentamento industrial e a competitividade. Pero se a ILP ten dous aspectos que son fulcrais, un é a solicitude de unha tarifa eléctrica galega e outra é medidas específicas contra a pobreza energética. Decía antes que Galicia é excedentaria ano tras ano na xeración de electricidade. Ainda que sexamos deficitarios en materias primas, somos unhas transformadores polas condicións que temos, de vento, de auga, de ser as centrais térmicas que son na práctica costeiras, non da logística de traer carbón de fora é totalmente posible, superable, xa está facendo, non temos como teñen no interior, en outras comarcas do interior do Estado, centrais térmicas que ali non se pode levar carbón de fora, aquí pode ser de fora perfectamente, non? Pero que compoñen os recibos eléctricos? Que compón unha tarifa eléctrica? Básicamente, dous conceptos. Un é o propio mercado eléctrico, o pool eléctrico, que é unha sorte de subasta diaria de cada hora do día, dicir que hoxe o precio medio no mercado é de 50 euros megavatio. Non vamos a entrar nese aspecto, porque é un aspecto, un mercado peculiar, que a nós non nos gusta, pero tampouco non é obxecto deste debate. O que sí nos parece que é importante é outro concepto, as peaxes eléctricas, que é donde decide o goberno do Estado. É a parte política da tarifa eléctrica. Decir que as peaxes dun ano normal son aproximadamente 3 orzamentos da Xunta de Galiza, aproximadamente en torno aos 25.000 millóns de euros, en cifras redondas. Que van nesas peaxes? Que é onde se pode intervir políticamente? Que van nesas peaxes? Moitas cuestións. Por exemplo, o transporte de enerxía. A enerxía no transporte perdese e a pagamos todos solidariamente. Hai algún concello do rural galego que produce máis electricidade que toda a comunidade autónoma de Madrid, que triplica, en cifras redondas, a poboación galega. Levar electricidade de Galiza a Madrid, digo Madrid porque é un exemplo paradigmático, podíamos poñer outra, hai máis comunidades deficitarias e algunha delas moi industrializada. Significa que as perdas no transporte as pagamos todos e todas solidariamente. Os galegos e galegas tamén, solidariamente. Pero nas peaxes hai máis conceptos de solidaridade interterritorial. Os custos enerxéticos extrapeninsulares, Baleares, Canarias, Ceuta, Melilla, son moi caros pola súa condición de sistemas eléctricos sellados. O que fai o sistema a través das peaxes é que todos pagamos, e todos e todas, pagamos solidariamente a extrapeninsularidade. Nun ano normal, 1.800 millóns de euros. Somos solidarios con Canarias, Baleares, Ceuta e Melilla. 1.800 millóns de euros. Eu sempre digo, cando falo de electricidade, que todo mundo vai algunha semana a súa vida a Canarias. Bueno, pois saiba que leva a luz pagada. Xa foi pagando ao longo dos anos. Pero siguen existindo conceptos de axuda interterritorial. Parece que hai un diputado PP que non foi nunca a Canarias, pois cando poida que vaya. Pero hai outros aspectos de axuda de solidaridade interterritorial. Axuda ao carbón español, carísimo, non competitivo no marco eléctrico actual. 500 millóns de euros. E hai axudas a determinadas tecnologías, aos ciclos combinados de gas, que fixeronse unhas chadelas e apenas produce. E baixo o concepto de prima de capacidade de reserva, o sistema aboalle cada ano 500 millóns de euros. E un concepto que rematou ano pasado, en outubro de 2015, que viñamos pagando ao longo dos anos, a moratoria nuclear. 5 grupos nucleares que non chegaron a facerse nunca no Estado, que non chegaron nunca a facerse, algún deles tivo obra civil, pero algún outro, só foi movimento de terras, pagouse ao longo dos anos 5.700 millóns de euros. Por algún movimento de terras pagamos máis de 1.000 millóns de euros, vía tarifa eléctrica, vía recibo. Neste escenario tan hipersolidario, con territorios,
con tecnoloxías, con empresas, non há lugar a pedir unha bonificación, unha minoración nas peaxes, aqueles territorios que forzosamente se especializaron na xeración eléctrica e non temos ningún beneficio, que hasta por non ter, non temos ninguna empresa radicada na Galiza. Nos, a CIGA, non nega solidaridade, pero tamén di retorno para o país. Por iso, demandamos unha minoración nas peaxes do 30% como país que somos excedentario na produción de electricidade. Ademais, veremos, na segunda quenda, agora non dá tempo, ver como a tarifa única no Estado é unha falsidade. É unha falsidade. Non se rompe nada porque nós teñamos unha bonificación do 30%. E un segundo aspecto, para nós, fulcral tamén na iniciativa legislativa popular, é a pobreza energética, medidas contra a pobreza energética. Hoxe, na situación total de precariedade, pobreza xeralizada, o concepto de pobreza energética é un concepto coloquial, intuitivo. Todos e todas falamos de pobreza energética cando alguén non pode pagar o recibo da luz ou o recibo do gas. O que pretende a CIGA nesta iniciativa é definir en termos concretos que é pobreza energética, máis alá do coloquial. Pobreza energética para nós é cando unha unidade familiar ten que destinar máis do 10% dos seus ingresos para pagar os recibos da luz ou do gas, e que non consegue manter a súa vivenda entre 18 e 21 grados. Non é un concepto que inventase a Ochoa CIGA. Está na legislación inglesa. Estaba nun proxecto de lei aprobado polo Parlamento catalán. E o que pedimos é que cando haxe unha unidade familiar nesa situación que destina máis do 10% dos gastos dos seus ingresos a luz e gas e non consigue manter a vivenda entre 18 e 21 grados, que sexa a administración pública que se faga cargo dos recibos energéticos. Xa sei que hai bonos sociais, incluso tiques energéticos, incluso hai un bono social aprobado polo Goberno do Estado que mesmo non ten en consideración cuestións de ingresos económicos. Calquera deputado e deputada deste Parlamento que sexa familia numerosa, polo simple feito de ser familia numerosa, ten dereito ao bono social, porque non ten cuestións económicas nese concepto. Pero nós non propoñemos nin o tique nin o bono, propoñemos un dereito. Non pasarmos da esmola, da caridade, lle pago a factura por 2 meses e logo lle deixo de pagar. Isto é un dereito, como a educación e a sanidade. Ou alguén hoxe, nos tempos que corren, cree que se pode ter unha vivenda en Galiza sin calefacción ou sin luz? Que calidade de vida é esa? Terá que negociar a administración pública, efectivamente, cas empresas suministradoras, como pasa en outros territorios, pero como dereito, non como esmola, nin como tema puntual. Entón, Galiza, o que non podemos ter estas contradicións como país, de sermos excedentarios, producción a forza, ocupación de terreos, desaparición de poboacións, dedicado o país a producir electricidade, e máis, ningún beneficio para nós. Ningún. A nosa industria ten que ter unhas garantías, a nosa poboación ten que ter unha bonificación. Non podemos permitir situacións de pobreza energética na Galiza. Vai rematando, por favor. Vou rematando, Sr. Presidente. E isto, en definitiva, o que apresenta hoxe aquí a Confederación Industrial Galega, que espera e desexa que teña o apoio de todos os grupos parlamentares. De momento, máis nada, moitas grazas.